Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Hoxe, domingo primeiro de Nadal, entramos no mes de Nadal, entramos no mes das Navidades. O tempo en Montevideo, 21 grados, con choiva, alerta por tremendas, severas tormentas. Bueno, agora, neste preciso momento non está chovendo. Sí, pero... non está chovendo. Bueno, en Galicia, pois en Santiago de Compostela 14 grados en este momento. E que pode estar pasando en Santiago? Chove en Santiago. Empezamos con Sempre en Galicia. O pasado domingo celebrouse o chamado Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Según conta onte o diario El País de Montevideo, o Ministerio do Interior presentou o pasado venres datos sobre a violencia de xénero. Según estes datos, existe un promedio de 116 violencias de xénero por día, unha cada 12 minutos. Todos estes datos, amigos, reflexan o que ocorre cada minuto en todo o mundo. O máis triste é que o 32% das vítimas teñen menores ao seu cargo. Sin embargo, esta lacra non remite. A muller xoven ou como sexa, non só é violentada con golpes, senón tamén con traumas, con estigmas. Estamos en un mundo que, querendo empoderar a muller, está creando o efecto contrario. Incluso algunhas administracións en España teñen pensado organizar cursos de defensa personal para as mulleres. Pero a cousa non pasa por aí. Eso é insultante, porque as mulleres non necesitan aprender a dar tortazos. O que precisan é que o sistema sea capaz de educar os homes para que non os den. Vou contarlles unha historia moi repugnante. Fai apenas 2 anos, unha periodista de CNN deixou o seu traballo e o seu país para buscar por toda Liberia, alá en África, a unha nena de 12 anos vítima de un político que a deixou embarazada. Indagou en aldeas, hurgou entre os veciños, venciu o medo e un día encontrou a nena sentada en un taburete coa cariña medosa e un bebé mecéndose no seu regazo. A audaz periodista que conseguiu o arresto do violador. Sin embargo, a historia non tuvo un final feliz porque o político quedou libre. Unha vez máis, a influencia económica pudo máis que a balanza da xustiza. Amigos, todos somos fillos dunha nai. Non hai excepcións. Esposas hai tantas como esposos. Tamén hai un exército de pais que teñen fillos e netos. Nadie quere o malo para os seus. Por eso non podemos soportar que miles de mulleres morran a mans de aqueles que un día dixeron querelas. Sin embargo, en este momento que usted me escoita, algún home está humillando a unha muller, ou violando a unha nena, ou abofeteando a nai dos seus fillos.
Incluso pode estar asesinando a alguén que non é da súa propiedade, inda que el crea o contrario. Pero a violencia de xénero non ten só un solo culpable. A primeira vez que hai violencia é culpa de un, pero a segunda é culpa dos dous. A vida e a dignidade das persoas son sagradas. Sin embargo, 200 millóns de nenas padecen ablación. 700 millóns de nenas con menos de 15 anos son casadas á forza con cochinos que podían ser seus avós. E agora preguntámoslle á chamada ONU: señores, onde está a conciencia humana? Ai, meu geiteirín, inda me acorda cando baixabas polo monte abaixo e viñasme ti dicindo: bota carne no pote, Marianiña, bota carne no pote, Mariana, un molete enteiro enservelletado, unha bota de viño chupaime. Muller fartura de loita, que che hei decir eu, muller, se ti es como a terra nosa, e a terra como a ti e a terra como a ti ai la lelo, ai la la la. Deixei vos entrar uma soia, anque convosco eu quedei. Valeira quedou a terra disementada bo fe. Valeira quedou a terra disementada bo fe. Yo vento decía, pronto he de volver, pra tirar la fame, pra poder comer. Yo vento decía, pronto he de volver, pra tirar la fame, pra poder comer, pra tirar la fame, pra poder comer. Oi, muller, cantas noitiña, te deitaches coa tristura, e o vento frío traía as novas dos que marmulan, as novas dos que marmulan. Ai la lelo, ai la la la. Yo vento decía, pronto he de volver, pra tirar la fame, pra poder comer. Yo vento decía. Ti és o milagre da terra, e a terra é un milagre teu, mistura de mel e cerna, de fera e de anxo do ceo. Pariches de pé ao fillo, como fan no monte as bestas, e hoxe que volto vencido, para que eu venza ti te deitas. E ao voltar, que chei decir? Maldito día e a hora en que vos deixei aquí para percurar vida fora. O inverno de emigración roubounos a primavera. Quen eu era xa non son, e ti non és a que eras.
Xa poden os leiros dar colleitas ben abondosas, poden en Madrid falar con palabras ben fermosas, que nunca nos han pagar a nosa fame doutrora. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, estamos na reta final do ano, o tempo de facer balance, de cerrar contas, en fin, de todo eso, pero tamén de calibrar como queremos o futuro. Está con nós o presidente do patronato, José Piñeiro, que andamos os bons días. Que tal, José? Bos días, que tal? Bueno, pues moi bons días, verdad? Porque sí, de momento non chove. Non chove, pero... pero amaga, non? Sí. Contento co logrado hasta ahora o patronato, José? Sí, ben, si temos que facer un balance do ano 2024, diríamos que o patronato cumpliu con todas as actividades que son normales, digamos, no noso calendario, non? Arrancando no mes de xaneiro, co día de Castelao, despois o día de Rosalía, bueno, de aí en diante todas as actividades que xa están programadas, a máis das actividades que non son programadas durante todos os anos que van aparecendo. Si ben as actividades cúmplense, a dificultad que temos é a convocatoria de xente, non? A veces trátase de... É un problema colectivo, non? É un problema que non se dá só no patronato, non? Non é sinxelo convocar xente. Por aí, para algún tipo de actividades que non son as culturais, é máis sinxelo convocar xente, pero as actividades que leva adiante o patronato cóstanos xuntar unha cantidad de xente que digamos pode ser aceptable. Si en algunhas actividades xuntamos unha boa cantidade de concurrentes, non así en outras. Este ano tuvimos o ciclo de cine Mestre Mateo. Pode que a forma en que está implementado non sexa a mellor para o público, para o noso público. Pero algunhas veces non tuvemos prácticamente concurrencia. Sin embargo, José, os obradoiros ocupan un lugar importante, non? Sí, os obradoiros, cando os obradoiros fan algunha actividade, xuntan xente porque os participantes dos cursos, dos obradoiros, arriman xente, non? A veces xente
da súa familia, do seu entorno, que participan nas actividades. Fai poucos días tuvimos a inauguración da mostra de fotografía e óleo dos dos obradoiros, xuntamos unha cantidad máis que esperada, non? Sobrepasaron posiblemente as máis de 100 persoas. Pero outras Costalle máis. Costa máis. O Día de Galicia Mártir, este ano, a pesar de que conseguimos a través de Xan Leira o poder pasar un documental sobre Alexandre Bóveda, costounos xuntar xente. Pero a pregunta é de todos os anos, Piñeiro. Ese contacto entre o patronato, as institucións e a Xunta dase no noso caso, no caso do patronato? Sí, o patronato nos últimos anos está moi ben mirado por as outras institucións, pola Federación e por a delegación da Xunta. Incluso a cónsul, en varias oportunidades que participou en actividades no patronato, remarca o carácter diferencial das actividades do patronato, non? O que é o tema da cultura, da forma que encara o patronato, está ben vista. Está ben vista. Sin embargo, por exemplo, hai certa simpatía da delegada da Xunta de Elvira Domínguez hacia o patronato, non? Sí, é certo. Sí. Temos que reconocer que desde o tempo que Elvira está ao frente da delegación, a participación de Elvira non só nas actividades do patronato, sino no resto das institucións, tuvo moita máis presencia que anteriormente, indudablemente, cando a oficina da delegación estaba a cargo de Do Barro, como Do Barro encargábase tamén da de Bos Aires, a presenza dele aquí non era tan doada, non? Claro. A Dirección Xeral de Política Lingüística da Xunta e todo iso, interésase polo que facer do patronato? Sí, interese hai. O ano pasado, cando estuvemos no pleno de comunidades galegas, as autoridades todas están complacidas co traballo que leva adiante o patronato e reconocen a labor importante que fai pola cultura e a difusión da nosa lingua. Hoxe en día as novas tecnoloxías xogan un papel que nós non estamos preparados para aproveitalas. Pode que o que teñen que facer as autoridades é darnos as ferramentas para poder sacar proveito das tecnoloxías. Por exemplo, falando hoxe do que é a inteligencia artificial, bueno, temos que ver a forma entre eles e nós como podemos sacar bo proveito de todas esas novas ferramentas. Nesta charla non podemos apartar de un tema importantísimo, a xuventud. A xuventud é a nova xuventud. Sí, a xuventud é un tema que temos, non temos recambios, non? Polo general, as nosas actividades, a xente, toda xente maior, eso presenta algunhas dificultades porque co transcorrer do tempo cada vez acrecéntanse en esas dificultades, non? Sin embargo, José, é curioso como esa simpatía cos nenos da Escola Galicia sinten polo patronato, non? É certo. Este ano encaramos unha actividade que surxiu do obradoiro de óleo, que acompañou Contacontos, que foi ir á Escola Galicia, facerlles os rapaces que estuveron en 3 grupos, quinto e sexto,
terceiro e cuarto, primeiro e segundo, facerlle un conto galego, non en galego, en castelán, claro, pero un conto galego, cos rapaces despois de escoitar o conto, facer a interpretación do que habían percibido do conto e plasmalo nun dibuixo, apoiado por Carmen Viqueira, que foi a docente de óleo. Despois fixemos a exposición no patronato dos tres grupos de dibuixos, e sempre terminamos con unha reunión cos rapaces, que máis ou menos tuvemos distinto éxito. A mellor foi cos rapaces máis pequenos, porque aparte contamos coa participación do grupo O Son da Ruxidoira de Lorena Beco, e os rapaces participaron na actividade que desenrolou o grupo de Lorena. E que pensan os pais deses nenos precisamente do que facer do patronato dentro da escola? Non, os pais ven co vos ollos a tarefa que leva adiante o patronato. O que nós non podemos descansarnos e temos que seguir traballando en achegarlle á escola outras actividades como esta que fixemos en esta oportunidade, para que non cortar ese vínculo, ese vencello que temos coa Escola Galicia. Pensaremos a ver este ano que ven que outra cousa podemos intentar que sexa de repente novedosa. Porque ten que ser do agrado dos nenos. Exactamente, temos que buscar actividades que os nenos intereses en elas. Bueno, celebráronse eleccións no patronato, non? Sí, celebráronse eleccións o día 27 foi, o mércoles 27. Unha semana antes tivemos a Asamblea Xeral Ordinaria de Socios para tratar a memoria e o balance. Na parte económica, o patronato de momento non ten maiores apremios, non? A pesar das obras que se fixeron. Sí, as obras, a pesar das obras, dos traballos que se levan adiante, hai que ter en conta que aí a Xunta aporta unha parte, podíamos decir que o 50% do valor do traballo que se leva adiante. Sí, temos dificultad por o lado de que o noso presupuesto mensual de funcionamento, prácticamente estamos ao límite coa cuota dos socios. Si ben é certo, nós temos os alquileres de dúas propiedades que axudan en gran forma a solventar o que son os nosos gastos. En este momento tiñamos o local de Río Branco desocupado, pero posiblemente en pouco tempo xa podemos volver a contar co alquiler dese local, o cal vai a volver a facilitar o poder levar con certa facilidade as nosas tarefas. Pero sí, en canto a cantidad de socios que cotizan, indudablemente que temos unha baixa na cantidad de xente, non? Por un tema normal. Achégase xente cando empezan os cursos, inscríbense nos distintos obradoiros, e aí sempre hai un repunte nos primeiros meses do ano, pero despois no transcurso dos meses algúns van quedando polo camiño, non? Desinteresan. Como pasa na vida en todo. Sí, non é un problema só do patronato, é un problema
xeral que se por dá. exemplo, hai outras institucións que se non foran, falaba outro día o presidente do Pontevedrés aquí, que se non foran as festas, as reunións e todo iso, Claro. houberan tido que pechar, por suposto. Claro, ¿no? indudable que o funcionamento do patronato vai por outro camiño. Por outro camiño. Nós non facemos Claro. almorzos, nin festas, Nin casamentos. o noso é unha actividade puramente cultural para difundir o que é a nosa cultura e a nosa lingua. Tu veches unha reunión cara a cara con Antonio Miranda, non? Co secretario xeral da Migración. Sí, sempre que se deu a oportunidade, falamos con el, transmitímoslle o que son as nosas inquietudes que temos polo futuro das institucións. Sempre hai boa resposta por parte deles, pero podemos decir que a veces o apoio non ten que ser soamente económico, sino que necesita ser un apoyo, digamos, institucional. Participativo, ¿no? Aí está, institucional. E si ben é certo, como dixemos, que desde que Elvira Domínguez está ao frente da delegación, ese apoio séntese máis, non? Está máis presente. Creemos que para determinadas actividades teríamos que ter máis presente a institucionalidade. Bueno, que ben cumple 75 anos sempre en Galicia, non? Tamén tiño aquí para... A ver. Creo que o ano que ven temos uns desafíos importantes por diante. A ver. Un deles, o primeiro, pode ser e debe ser os 75 anos de Audición Sempre en Galicia. As autoridades de Rodríguez Miranda, como dixeches, sempre que lle planteamos o tema, está totalmente de acordo en que temos que facer algo importante. Por ahora estamos a espera, pero temos que empezar a traballar de pleno en eso, non? Non podemos deixar pasar o tempo, porque o tempo corre, as datas véñensenos en riba. Por outro lado, co tema de Sempre en Galicia, tuvemos a inquietud ou a posibilidade de que Xan Leira, o director de cine, ten interese, está traballando na produción dunha documental sobre a audición. Vai estar aquí os primeiros meses do ano vindeiro, vai continuar traballando no tema coa xente que está aquí a cargo da audición. Como ves o futuro do patronato, Pepe? Ben, o futuro inmediato non hai problema. Non, temos máis ou menos seguir funcionando como vimos funcionando. Para o ano que ven temos para o mes de marzo a presentación do libro de Yolanda Díaz, que temos que poñer o día para concretar con ela que vai vir para facer a presentación. Falamos xa con Carlos Subillaga, queríamos contar tamén contigo para a presentación dese traballo de Yolanda, que en realidade sorprende que esta muller aquilatara durante tantos anos tanta información, tanta documentación sobre a audición Sempre en Galicia e sobre o patronato da cultura galega. Subillaga está totalmente de acordo en traballar para esa presentación, quedou moi conforme. Foron compañeiros de xunta directiva, ademais, non? Sí, foron compañeiros de traballo no Banco de Galicia, así que hai unha boa relación. Esperamos tamén en ese tema chegar a bo fin. Tamén teríamos que falar con Subillaga, que ten 2 libros publicados ahora nos últimos tempos, a ver si tamén podemos achegalo para
facer unha presentación dos mesmos no patronato. Os desafíos están aí, temos que traballar, temos que contar con toda a xente do patronato, cos socios, coa directiva, por certo. E cos profesores. Aí está, están ao cargo dos obradoiros para continuar o noso traballo e buscar poder que o patronato siga esa línea de traballo que tuvo durante tantos anos, poder chegar a bon fin con eles. Había que dicirlle, por exemplo, ás persoas maiores que poidan asistir a eses cursos, pero que tamén que manden os netos e fillos, verdad? Que se cheguen ao patronato. Claro, o importante... Para non perder ese ADN. Claro, galego, o importante é poder achegar xente nova, que poda participar. Tivemos unha moi boa no correr do ano, que foi nos últimos tempos a incorporación do grupo de Lorena. Que iso é importante. O grupo de Lorena é unha persoa que pon moi activa, moito interés, que desenrola a súa actividade con total entereza, non? Ela está para todo. Eu tuve a sorte de presenciar unha actividade que ela fixo nun centro comunal por Sayago, un concello veciñal festexou o día de San Xoán, e o grupo de Lorena foi o que levou adiante ese traballo nun público que non era galego. Claro. E parecenos que é importante. A colectividade ten que salir un pouco dese círculo de confort que é a colectividade, porque moitas veces o que pasa que as actividades, as nosas e as outras institucións, somos sempre os mesmos os que participamos, estamos como cambiando cromos entre nós. Paréceme que o tema, é unha cousa persoal, que temos que salir afora, buscar ir á calle. Claro, mira, outro día estaba mirando a prensa que vende Galicia no mundo, España exterior, miraba así, aí difúndese as actividades da colectividade de aquí, de Montevideo, de Uruguai e de outros sitios. Pero quen son os que as leen? Nos mismos. Claro. Non saímos fora do que o círculo da nosa colectividade. Temos que proyectarnos fora. De alguna forma temos que buscar que o resto da sociedade sepa o que facemos, sepa cal é o noso traballo, que nós queremos levar adiante a difusión da nosa lingua e da nosa cultura. E a cultura non é só a música, nin unha gaita, nin unha muiñeira. A cultura son moitas cousas máis, Rosalía, Curros, Pondal, ten outros camiños. Paréceme que eso pode ser o importante, o salir fora e tratar de captar dentro do resto da sociedade interés no traballo que nós facemos. Pero hai que facer ese traballo con moito tino, verdad? Sí, non... Claro, porque hai cousas que, por exemplo, levar o folclore é unha cousa, pero outra cousa é levar unha publicación ou Claro, pero temos que facer... a modiño. Claro, é facer que a xente entenda que a cultura galega trascende o que é. Fai pouco tuvimos a Manolo Rivas, que foi galardoado cun premio a nivel nacional en España. Como ti dixeche unha vez, falando de Camilo José de Sela, non? Que non será do noso pau, pero é un galego, é un premio Nobel de literatura, non? E digo, todas esas cousas temos que darlle valor. Estás moi caladiña, Ana.
Si, estou escoitando. A ver. Pero que che parece todo o que está dicindo? Perfecto. Porque ti tamén ocupaches cargos directivos. Sí. Non, a min pareceme que o patronato aínda ten vida para diante. Sí, algunhas actividades quizáis son máis atraentes que outras, pero o patronato está vivo, a xente participa, fanse moitísimas cousas, non só os cursos, senón tamén as actividades regulares en determinadas datas. Eu realmente teño esperanza de que isto vai seguir por moitos anos máis. Pero para iso necesitamos da axuda de todos. Sí, claro, todos os nosos socios, sin deixar de lado un pouco os temas persoales. Podemos ter diferencias entre nós por unha cousa, si ir por aquí, ir por ali, pero si temos en concreto a idea de que temos que levar adiante o patronato, temos que poñer. Aí debe acabarse todo. Aí está, hombro con hombro, para adiante, non. Pois eso é o que lle dicimos aos nosos queridos ointes, que se cheguen ao Patronato da Cultura Galega, non só aos obradoiros, senón a todos os actos que se fan en esa Casa da Cultura. Xosé Pilleiro, moitísimas gracias. Bueno, mira, antes, espera, porque temos agora os avisos parroquiales, digamos. Temos agora para o día 5 o peche do traballo do obradoiro de canto e pandereta o son da Ruxidoira, o grupo de Lorena, que vai ser o día 5 ás 18:30, creo. 18. 18. O día 6 temos o mismo co obradoiro de contacontos a cargo de Susana de León. E o día 18 temos a actividade do peche do ano a que están todos os socios invitados. É unha actividade para socios, así que están todos invitados para esa actividade. Bueno, pois asistir todos ao Patronato da Cultura Galega. Entonces está todo claro, non? Sí, home, sí. Gracias. E se non está claro, botámoslle agua. Aí está. Vamos a meterlle esta canción. Teño un amor mariñeiro. Un amor en Rianxo.
mellor navegar. Non lle temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que no vento mareiro é mellor navegar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas e a lúa, as dibicos do mar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas e a lúa, as dibicos do mar. Non lle temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que no vento mareiro é mellor navegar. Agora, amigos, cas novas que nos chegan dende Galicia. A novela Nailía, ganadora do Premio Torrente Ballester 2024. A obra Nailía en lingua galega da escritora ribasilense Loli Rodríguez e La soledad de los reptiles en castelán do autor madrileño Antonio Bonet de Lúa son as novelas gañadoras desta edición dos Premios Torrente Ballester de Narrativa, entregados polo Departamento de Cultura da Deputación da Coruña. O xurado correspondente a avaliar as obras en galego cualificou Nailía como unha novela clásica na forma e a estrutura, pero moi actual á hora de abordar o relato, e destacouna como unha obra con boa narración e axilidade na lectura. A realidade virtual achega o patrimonio máis inaccesible. O Galiverso, proxecto de realidade virtual impulsado pola Xunta de Galicia, estrea na Cidade da Cultura unha nova experiencia que achega ao público maravillas naturais, arqueolóxicas e históricas de Galicia, nos que a pedra é a protagonista, e dai o nome desta experiencia, Galiverso no corazón da pedra. En total son 7 os enclaves que se poden visitar neste montaxe do Galiverso. A entrada a algúns destes lugares ao público resulta imposible, polo que a realidade virtual é o xeito máis achegado posible á experiencia in situ. É o caso, por exemplo, da Cova Eirós, un dos xacementos prehistóricos máis importantes de Galicia, no que hoxe só pode internarse persoal investigador. Tamén están enclaves de acceso complicado como a espectacular Cova do Rei Cintolo, coas súas formacións de estalagmitas e estalactitas, e tamén o areal de Teixidelo. Bueno, Bluesky incorpora a lingua galega á súa interfaz. Quen acceda á plataforma Blue Sky poderá ver que non hai gústames, senón préstanmes. É a consecuencia da tradución da súa interface ao galego publicada o pasado xoves nunha actualización que involucrou moitas outras linguas tamén. Blue Sky converteuse nas últimas semanas na rede de crecemento máis disparado tras a migración de numerosos usuarios de X, a antiga Twitter, molestos polos cambios na plataforma e polo aliñamento do seu propietario Elon Musk co presidente electo dos Estados Unidos Donald Trump. A tradución estivo promovida por Carlos Vieito, activista que xa promovera no seu momento a traducción de Twitter ao galego. Bueno, que máis temos entonces? Miguel Bosé anuncia o seu regreso con concerto na Coruña. Miguel Bosé anunciou o seu regreso aos escenarios 8 anos despois coa súa xira mundial Importante Tour, que arrincará en febreiro de 2025 en México e coa que acudirá a 11 cidades españolas durante o verán dese mesmo ano. Iniciará a súa xira por España o 28 de xuño en Murcia, seguido de Madrid, Barcelona, Sevilla, Bilbao, A Coruña e Valencia. Estará acompañado por unha banda de músicos e coristas que interpretarán unha extensa lista de éxitos. Bueno, xa cumpliu 100 anos a editorial Lar, Sí, estes días. Sí, estes días. Esta é unha nova enviada por Monterroso. O 29 de novembro de 1929, Leandro Carré Alvarellos e Ángel Casal poñían en marcha na Rúa Real da Coruña a editorial Lar, xerme da editorial Nós, que anos despois faría historia dende a Rúa Vilar en Santiago. Era o comezo da nosa edición moderna. O primeiro volumen editado por Lar foi Muller, unha novela de Venceslao Fernández Flores. Lar creou coleccións editoriais estruturando temas que debían chegar ao público, pensaban que os libros debían ser obxectos que chamaran a atención pola súa beleza e querían achegar a un público moi amplo. Dicían: os povos son grandes pola cultura. Mercade libros galegos. Pero Carré e Casal separáronse en 1927. Casal funda a editorial Nós en Compostela, que foi a editora máis destacada do galeguismo na República. Segundo Ernesto Vázquez Souza, Casal publicou na editorial Nós o conxunto máis importante e definitorio da cultura galega en toda a súa historia.
O actual presidente da Asociación Galega de Editoras, Enrique Alvarellos, di: fanse, pois, 100 anos de todo aquilo. O franquismo non matou, pero case, a nosa edición. Asasinou a Casal e mancou a fondo a familia Carré, pero a edición galega tería respiración asistida, sobre todo nos máis duros anos 40, desde Buenos Aires, Montevideo e México. O exilio mantivo unha continuidade ata o retorno da democracia. E iso é o que pretende o Patronato da Cultura Galega, seguir mantendo esa literatura. Vamos a escoitar o grupo Roda. Non vayas o de parede, si vas o San Benitiño. Non vayas o de parede, que hai outro máis milagreiro, que hai outro máis milagreiro. San Benitiño de Lele, San Benitiño Bayo de Noite, e tira la recaída, de la muller, que no me da la maleta de niño, de unha baila Bayo, da Noite de Lele. Aquelle foron armare o San Benito de Lere, aquelle foron armare, que tiña un boviño mosto, que tiña un boviño mosto, debaixo do seu altare, Salmoría baixo baio de troita de fe, e mira la requeira, podera coller, que na pedera coller, cabe de la niña, venga baixo baio, na troita de fe. O a velar flores alegra, o paxariño do prado, o a velar flores se alegra, eu con vela tua cara, eu con vela tua cara, voto por as miñas penas, Salmoría baixo baio de troita, e tira la recaída, podera coller, que na pedera coller, cabe de niña, e unha baixo baio, na troita de fe. Que yo teño ben guardado, e che de dar lo que teño, que yo teño ben guardado. Nena cando foras miña, nena cando foras miña, o claveliño encarnado, Salmoría baixo baio redondo, e mira la recaída, podera coller, e na levara a boca de niño, e unha bola de baio, padroita de fe, Salmoría baixo baio redondo, e mira la recaída, podera coller, e na levara a boca de niño, e unha bola de baio, padroita de fe. Bueno, amigos, vamos agora ás novidades da colectividade, Ana. Sí, bueno, temos dous anuncios de institucións amigas, institucións irmás, que son Hijos de Morgadanes, que celebra a súa festa de fin de ano hoxe, 1º de decembro, ás 13 horas na súa sede da Rúa San Martín 3427. O teléfono 098 166 950 para máis información. Así que hoxe celebra o fin de ano Hijos de Morgadanes. E tamén recordamos que o pasado domingo o presidente do Centro Pontevedrés dixo que o fin de ano do Pontevedrés será o día 14. Ajá. O día 14 de decembro, entón, será o fin de ano do Pontevedrés. Bueno, que máis hai? Agora o patronato, non? Sí, temos ademais outra nova antes de entrar no patronato que ten que ver co concerto que darán Washington Carrasco e Cristina Fernández. Ajá. Que estarán como parte dos festexos dos 25 anos da Sala Citarrosa, estarán dando eles o seu concerto Celebremos. Estarán entón na Sala Citarrosa o día sábado
sábado Sete, 7, o día sábado 7, o próximo sábado, Sí, próximo 7, sábado. ás 21 horas, ás 9 da noite, entón Washington Carrasco e Cristina Fernández na sala Cita Rosa co seu concerto Celebremos. Creo que as entradas en Hábitat e por aí, non? Bueno, non o sei, pero supoño que sí, e tamén na boletería, da sala. Bueno, e agora sí, as novas do patronato. Para o mes de decembro temos por agora, polo de agora, 3 actividades que son o día 5, xoves, ás 6 da tarde, o fin de curso do grupo de danza e pandeireta do patronato, con Lorena Beco, que isto será entón o xoves 5. E o día seguinte, o venres 6, ás 7 da tarde, unha actividade do grupo de contacontos chamada Cóctel de Contos. Caramba. Teñade en conta que as dúas actividades son esta semana, o xoves e o venres, 2 días seguidos, pero penso que vale a pena porque son dúas actividades preciosas e distintas, son diferentes e son as últimas do ano, porque xa logo o que nos queda é a celebración do fin de ano do patronato, que vai ser o día 18, pero eso é máis adiante. Esta semana son as últimas actividades, digamos, dos grupos de xoves e venres. Xoves e venres, xoves ás 6 da tarde, venres ás 7, o xoves o día de danza e pandeireta e o venres o día de contacontos. Bueno, pois está clarísimo. Vamos volver á música. Era Galicia un puro valo oco de densidade, verde fume morno. Era Galicia a chaira máis espida, inerte néboa, sobrillo de lodo. Era Galicia, esguío vento agudo, encrequeñando en si todas as cousas. Era Galicia, un árbore lentamente ensumindo-se un pouco a cada hora. Era Galicia, cega voz de terra sen venga, mudos ecos que nos moven. Era Galicia, un mar perfectamente denso, sen luz e con sabor a homes. Era Galicia, a patria do traballo de nunca terminar pola broa. Era Galicia, un home sin cabeza, era unha ver Galicia, esperanza angosta. Era unha ver Galicia, esperanza angosta. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano
todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Un xornalista nado en Montevideo, Marcos Pérez Pena, escribiu un artículo sobre a muller que considera a pioneira do cine galego. A pesar diso, permaneceu bastante esquecida. Un feito que o autor atribuye ás dificultades que as mulleres creadoras atopaban por aqueles tempos. Esta é a historia de Cruz Risco, pioneira do cine galego. Cruz Risco era a filla máis nova de Vicente Risco. Naceu en Ourense en 1943 e cando tiña 20 anos marchou a Madrid a estudar xornalismo. 5 anos despois marcha primeiro a Londres e logo a París, onde estuda dirección de cine entre 1974 e 1979. Ali en París forma o chamado Grupo 4, xunto a outros 3 estudantes. As 4 marchan a Galicia, onde filman en 1977 o documental Por que marchamos, centrado na emigración galega. O filme, de algo máis de media hora, relata como os galegos emigrados en Francia, ao voltar a Galicia, amosaban unha riqueza que non tiñan, especialmente nas procesións religiosas. O documental presentábase dicindo o seguinte: Os emigrantes fálannos da súa situación e das causas desta, caciquismo, igrexa, banca. Se volven a Galiza, que van a topar? Este documental non se conserva, pero pode supoñerse que estaba falado en galego, xa que foi proyectado en varios lugares en 1979 en ocasión do Día das Letras Galegas. Entre 1970 e 1980 traballou en varias producións galegas como sonidista, guionista e axudante de dirección. Mais adiante, xa en Alacante, onde viviu entre 1980 e 1986, deu clases de cine en institutos de secundaria. En 1986, Cruz Risco regresa a Ourense para ocuparse das dúas tías xa velliñas. Nesta estadía, participa como sonidista do filme Río de Sombras, baseado nun conto de Méndez Ferrín. En 1992, sendo aínda moi nova, Cruz morre cando contaba tan só 49 anos. Finou na súa casa en Noiteboa, mentres a súa familia agardaba por ela para cear. Xaime Varela, un investigador e profesor do Instituto Xelmírez de Santiago de Compostela, quen foi o primeiro a investigar a figura de Cruz Risco, dinos dela. Era unha muller moi culta, moi interesada pola arte, moi seductora, moi atractiva intelectualmente. Era moi moderna, ademais, moderna no pensar e no vestir, moi adiantada ao seu tempo, moi rebelde. Era unha muller libre. Xaime Varela presentou a pasada semana o traballo titulado A sonidista perdida, Cruz Risco e a recuperación de Por que marchamos, engade. É probablemente a primeira directora de cine galega, pero ata agora non era nin sequera unha nota ao pé. A Xaime Varela resultalle sorprendente esta invisibilización. Ata agora ten constancia de 15 traballos audiovisuais que Cruz realizou ou nos que participou, e ten decidido continuar a súa investigación para afondar e dar a coñecer a figura de Cruz Risco. Pois así, con esta muller e máis co grupo Fuxan os ventos ca súa sementeira, damos por terminada a nosa audición de hoxe. Pero recordade que esta semana hai dúas actividades. Atopámonos no patronato o xoves ás 6 de tarde para o grupo de danza e o venres ás 7 para a actividade de contacontos. Hasta o domingo que ven, amigos. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.